Maximino, porque hai que insistir, non? A hora de conducir estes días temos que ter moita máis precaución. Claro, con neve a verdade é que as precaucións sempre son poucas. Si eso dicimos das máis importantes, conducir sobre todo pois con moderando a velocidade, marchas cortas, bueno, a ver, depende. Se vemos que patina moito, pois ao mellor podemos ir un pouco máis larga, non dar volantazos, non dar frenazos, levar o teléfono móvil por si temos que facer ou chamar a emergencias, levar tamén agua, levar algo de comida, roupa de abrigo, por si quedamos por aí atascados, e tamén saber que se quedamos atascados, o sitio onde mellor estamos protegidos é dentro do coche, sempre que estemos fora, claro, da estrada, porque o coche funciona como un iglú, o sea, como unha casa dun esquimal, e aí podemos pasar a noite pois, sin ningún problema, incluso sin pasar frío. Vale, pero que das poucas condicións meteorolóxicas que o coche está recomendado quedarse dentro. Agora, dicíamos antes, que ahora estamos vendo nevaradas grandes, onte, pero sobre todo hoxe, mañá haberá nevaradas tamén, pero claro, pasando os días, ainda que non neve, o xeo vai seguir aí. Vai quedar aí, sí. Bueno, e aparte, se non neva, o xeo, a humedade que hai, vai quedar aí, non? Claro, eso é bastante perigoso. Moi perigoso. Moi perigoso. Estábamos vendo tamén que na neve hai diferentes niveis. Estábamos vendo nivel verde, non? Nivel verde, nivel amarelo, nivel vermello e nivel negro. O nivel verde é cando empeza a nevar xa, aí xa temos que reducir a velocidade a 100 km por hora en autopistas e autovías, 80 km por hora nas demais estradas. Son recomendacións. Recomendacións que dá a Dirección Xeral de Tráfico, que é o que estableceu estes niveis por cores. Dispois xa... Seguinte nivel. O nivel amarelo, aí xa no nivel amarelo, pois xa 60 km por hora recoméndase, xa determinados vehículos como camións e vehículos articulados, pois xa non deberían de circular. Xa cando xa hai algúns centímetros de neve, xa hai uns centímetros, exactamente, cando está coberto, cando a estrada está coberto, e logo pasamos ao seguinte nivel, que é o nivel vermello, donde aí xa solamente poden circular os turismos a 30 km por hora e normalmente poñer cadeas. Con cadeas. Porque con cadeas tampouco podes circular a moita máis velocidade, non? Claro que non, é moito máis peligroso. Aparte, con neve máis de 30 km por hora a veces... A normativa xa cando levas cadeas xa te obriga a unha determinada... Bueno, máis que nada é unha cuestión de seguridade viaria, non? A cuestión de seguridade viaria é que a partir de 30 km por hora pode resultar perigoso e dañino para o vehículo. E creo que daría o nivel negro, pode ser... Nivel negro, que a estrada normalmente está cortada. Moi ben. Eu queria fazer unha pregunta, Maximino. Ainda así hai que ter en conta que... Hai un negro ainda? Sí, un negro. O negro é o último. Negro que decir que a cousa está moi negra. Xa non se pode circular? Non se pode circular. Bueno, cortaros algúns puntos da 6 e da 8 para os camións. Bueno, pois nese tramo, bueno, os camións non ten por que ser aí, porque xa no nivel vermello xa se pode cortar, ou no nivel amarelo. Pero cando está negro é para cortar para todos. O sea, aí non é posible circular. Entendo que se corta tamén para os camións porque poden quedar atrapados, non? Os camións teñen moi difícil circular con neve e con xeo tamén, Os camións teñen complicadísimo. Non hai cadeas para o camión? Non. Pódense poñer, de feito, en algún sitio se poden poñer, pero máis que cadeas, en determinados países, como Alemanha, Suecia e todo eso, usan neumáticos especiais. É que é moito máis práctico, colocar unha cadea a un camión prácticamente imposible. O sea, comercialmente, que eu coñeza, non existen, pero en estos países circulan, claro, é que imaginade países onde hai 6 meses ao ano está nevando. Como faz? Para a actividade económica, imposible. Entón, nestes países, hai que usar neumáticos especiais. Que tamén, para coches tamén hai, neumáticos especiais. Para conducir con neve ten máis perigo ou menos perigo que teña máis peso o vehículo? Bueno, canto máis peso teña o vehículo, está claro que máis vai traccionar. Ao mellor, é máis... Comportarase mellor. Comportarase ao mellor. En determinados sitios mellor, en determinados sitios, se hai xeo ou así, pode que incluso peor, porque tamén acumula máis masa, por lo tanto, máis inercia, nas baixadas, pode coller máis velocidade e máis difícil de frear. Entendo, Maximino, que cando vas por unha estrada e hai neve, pouca neve, como pode haber agora en algunha estrada que pouca neve, hai que ir por onde están as rodeiras dos que foron antes, ou non? Pois sí, a non ser que pensas co outro que eu por un terreplén. Se ves que o outro foi fora, non o sigas. Pouco é mellor ir por onde xa está pisado. Exactamente. Ti vas, por exemplo, por aquí a cabeza... Porque a veces hai máis xeo aí. Non, bueno, normalmente... Porque van machacando. Claro, normalmente cando van circulando, vaise disolvendo, e chega un momento que por aí se circula normalmente con máis seguridade. Bastante máis seguridade. Pasa que tamén están pensando eu, botando sal, non teria por que haber xeo. Bueno, a ver, o do sal ten moita tela. O do sal, sabedes que o que se bota nas estradas é cloruro sódico, que pode ser en forma de sal, como normalmente é sal común, pero bueno, é unha sal de peor calidad. E logo tamén se pode botar cloruro potásico e cloruro de magnesio, que tamén se utiliza. Tamén se pode botar urea. Isto o que fai é o seguinte, a sal o que fai é que, por un lado, vai impedir
que se forme xeo ou neve, a neve calle antes, porque incluso por debaixo de 6 grados centígrados podese manter líquida, e por outro lado, cando vai mezclado con outros produtos como a urea, fai o que se chama unha reacción química exotérmica. Esa reacción química é que no contacto da agua con ese produto desprende calor. Ao desprender calor, funde o xeo. E, por tanto, primeiro, non impide que se faga, o sea, que se forme... O xeo das estradas bótano antes de que neve. Bótano antes e bótano despois tamén, a veces. A veces, cando non hai outra, cando chegan tarde, pero botalo antes sería fantástico, porque botalo antes sería que é unha medida de prevención. Eles xa teñen, os que se dedican á conservación destas estradas, que son, aquí en Galicia, aparte, temos uns especialistas moi importantes que están acostumbrados a facelo, e aparte hai bastante despliegue, porque hai que ter en conta que aquí temos 4 tipos de estradas. Temos as que pertencen aos concellos, as que pertenecen á Diputación, que son moitísimas, os da Diputación teñen moitas, os que pertenecen á Xunta de Galicia e os que pertenecen á rede de estradas do Estado. Entón, cada un ten que ter a conservación. Bueno, teñen uns medios importantes, pero ainda así insuficientes, claro. Estamos falando agora de diferentes métodos ou diferentes compostos para quitar o xeo e a neve das estradas. Pero en Estados Unidos é posible, é certo, que comezan a botar residuos de queixo. Eso, probaron en Nova York, probaron en algunhas estradas e parece ser que funciona. Eu entendo, porque non sei, non coñezo ese produto, pero entendo porque o queixo leva sal, non? Leva bastante sal. Entón, ese soro que sai, pois o produto que sai, ese subproduto... O soro da preparación do queixo. Sí, non é a botar lonchas de queixo. Eso, non? O soro que queda. O soro de queixo, pois eso, que parece ser que é un produto que está funcionando. Cantos tamén dicían co sal que estropeaba os coches, cando a xente iba a comprar os coches a Alemanha, dicían, tede cuidado porque a Alemanha botan moitos meses xeo, sí que pica un pouco máis. De feito, mira, ti, por exemplo, compras determinadas marcas de coches, BMW, Mercedes, todo eso, se os compras en Alemania, a protección que traen por debaixo é distinta que a protección que traen aquí en España. Sí. Para o sal? Para o sal, claro. Veñen todos forrados cunhas láminas de plástico para que os impactos do... O salitre corroe, que pasa a veces na costa, non? Tamén, exactamente, que incluso ves que corroe a pintura. E logo despois tamén os coches que veñen daí, veredes que no capó e por aí vense como pintiñas, o sea, de golpes das areas do sal. Porque o sal pode salpicar. Claro, estás salpicando constantemente. Vas detrás dun camión, vas detrás de determinados de outros coches e vai salpicando para atrás e pegando aí na... O que me dá medo, Massimino, é hai que ter precaución, ter ben as rodas, ter o coche ben preparado, ir con moita precaución, moito cuidado, pero hai, cando vexo que aparecen fochancas, sabes, que se vai como a estrada para baixo, eso é difícil de prever, porque tú estás medo, eu vou pola estrada e de repente se me vai a estrada. Como lle pasou a ese coche que se foi, claro. Eso... A ver, eu entendo que moitas veces estas cousas pasan por unha mala conservación da vía, non? Non sempre, pero claro... Nese caso pasaba un regato por debaixo. Claro, é que ese é o problema. Hai veces que cortamos regatos que son regatos de agua, que de feito natural pasan por aí, cando se fixo a estrada non se canalizou ben, ou a canalización quedou atascada, ou as cunetas non se están mantendo, a raíz deso empeza a acumular agua, e a agua ten que sair. A agua sai. Vos vedes que, por exemplo, hai unha inundación dun quinto piso chega ao baixo. Sí. O sea, vai saindo e sai. O sea, non pasa exactamente igual. Nas imaxes uns coches circulando, entendo que tamén nestas condicións de conducción hai que evitar as liñas brancas que están pintadas na carretera porque poden esbarar máis. Bueno, eso normalmente con choiva esbarra moito. Con neve... máis a liña pintada que non, pero con neve, como todo xa está esbarradizo, é un pouco máis, tampouco non vai a influir demasiado. E para arrancar, unha vez que estamos parados, mellor facelo en primeira ou en segunda? Mellor, se podes, en segunda. É igual que na área da praia. Se o coche se queda na área da praia atascado, se intentas arrancar en primeira, adoita a patinar máis que se o faz en segunda. E inda que se cale 2 ou 3 veces, non pasa nada, arrancas mellor. Porque arrancas, a roda ten que dar máis volta e arrancas normalmente bastante mellor. Pero bueno, isto un pouco tamén temos que valorar as circunstancias e valorar en cada momento, o condutor ten que valorar en cada momento a situación que se encontra. Está claro que eso que estamos vendo ahora aquí en pantalla, eso, pois... É que mire como corre a auga. Eso non se pode prever. Non ves como corre a auga. Eso é que aí había unha saída natural da auga, non? Sí, claro. Eso está correndo a auga para que ao mellor estaba no outro lado, fixo unha bolsa grande, e logo despois reventou para outro. É moi importante a nosa precaución, pero tamén a conservación das estradas durante todos os anos. E eu me dá a sensación de que dende a pandemia... Fatal. Eu teño a sensación de que hai determinadas estradas que non están tan ben como estaban antes. Non. Hai bastante deixadez neste... Estradas importantes, incluso. Sí, que teñen un montón de fochancas, que teñen un montón de problemas, o firme non está ben.
Bueno, os presupuestos son os que hai, quizá ao mellor hai outras prioridades neste caso, pero, bueno, a seguridade viaria pois, tamén é moi importante. Entendo que tamén nestas condicións vamos estar máis seguros nas autovías e autopistas que nas carreteras comarcais. Sí, por suposto. Sí, non? Entre outras Sempre, cousas, non? entre outras cousas, porque hai que ter en conta unha cousa importante. Con neve, moitas veces, se vas por unha estrada donde ti non ves a estrada, o sea, non hai un tráfico intenso, moitas veces non sabes se a estrada vai para a direita, para a esquerda, queda solo. Nunha autoestrada é difícil que E na encontres autoestrada están pasando as quitaneves, botan sal, hai unha Exactamente, ten un conservación. mantenimento máis, por exemplo, estas vías, que son vías ao mellor da Diputación, que están vías de montaña, que van ao rural ou tal, pois igual non pasa por aí nadie en todo o día. Cando pasas ti, pois aí que é un neve, non encontras nin por onde seguir. Sí, comarcal. Lembrar tamén que con neve intensa é importantísimo colocar a luz de néboa traseira. Eu nunca sei cando poñer a de diante, sempre a poño cando hai néboa, pero cando poso de atrás. Adiante pode poñer simplemente con choiva, xa podes poñer atrás, ten que ser as condicións atmosféricas agravadas. O sea, con neve non se pode poñer, neve intensa, sí. Con néboa non se pode poñer, néboa intensa, sí. Quer dicir, teñen que estar choiva, non se pode poñer, con choiva intensa, sí. Teñen que estar as condicións atmosféricas agravadas. É que estos días atopamos, podemos Porque atopar é moi neve. molesta, a luz atrás é moi molesta, a luz de néboa. É que estes días podemos atopar neve, podemos atopar xeo, podemos atopar Vento, moita auga, vento, Sí. Xabaril, calquera cousa. calquera cousa. Hai que ter moito ollo. Falamos agora das estradas que quedan asolagadas. Que facer cando nos atopamos? Pois moitas veces pasa que vas conducindo. Que non sabes se pasas ou non. Pasarei ou non pasarei? Que facemos Sí, aí? aí é moi importante porque se vemos os antecedentes dos últimos anos da xente que morreu en sitios onde houve inundacións moi importantes, veredes que moitos foi por quedarse dentro do coche. Así como, por exemplo, cando hai aparato eléctrico, o sea, raios, o coche pode ser un sitio, non quer dicir que non che caiga o raio, pode che caer igual, pero quer dicir que como ten un aislante das rodas, é un sitio onde te podes protexer, cando hai neve, por exemplo, se tens que pasar unha noite, pois o coche tamén podes quedarte dentro porque é un bo sitio para protexerte, cando hai agua é o peor sitio que podes elixir. O asolagamento, sí. Un asolagamento é o peor sitio. Por qué? Porque o coche chega un momento que empeza a flotar. E cando empeza a flotar, ti xa non tes control do coche. E podeche levar a un cauce dun río, podeche levar ao mar, podeche levar Perdes o control completamente. Total do coche. Entón, o mellor, mentes poidas e os peches cheguen ao chan, deixa o coche ir, que nos concesionarios Pero cando hai auga, o que dicía ahora Eso, Juan, de ¿cómo paso non sabemos? paso. Quer dicir, se hai auga por aquí, ahora que temos o coche aquí, imagínate que hai auga que lle dá polo coche a mitad da roda, non? Sí. Hai perigo, eso. A ver, é que non sabes o que vai haber despois. Ese é o problema. É que é o que fago sempre... Ti non sabes si un pouco máis adiante, pois iso fai un badén, se hai unha cuneta, porque claro, Porque a digo, auga... se hai unha cuarta de auga, é perigoso para o coche? No, Podes unha pasar. cosa de agua non, pero aparte disso, hai que ter en conta unha cousa, que os coches respiran, necesitan oxígeno para funcionar. E os eléctricos fan cortocircuito. Claro, eu tamén, entendo que non dicir, pode superar o tubo de escape. No, se o supera o tubo de escape, normalmente apágalo. Pero aparte disso, se che sube tamén a onde está a admisión do coche, tamén. Non sei se vistedes nos todos terreos esos que van en condicións extremas e tal, que o filtro do aire levan aquí nun que o tubo levan aí. Mira arriba. pa quiera, eu sempre- Sí, e o tubo de escape igual. O sea, quer dicir, para qué? Porque o coche, senón, cando chega agua un pouco tal... Claro, pero Ai. entón, chegamos a ese, habitualmente, un cruce que pasa preto dun río ou que hai unha ponte, que facemos? Porque o que fago é paro e cando vexo alguén de frente, se pasa, paso eu. Ah, esperas que pique outro. Claro, non é o que fago. Medida inteligente, Sí, bueno. A ver, pode ser, pero eu non arriscaría, O sea, hai que ter en conta que podes arriscar a vida por unha No, chorrada. porque o que acabo de decir é interesante, de que o coche pode empezar a frotar e perdes o control do perdes coche. o control total. Eleva o coche xa para onde, para calquera. Sí. E co coche aparte, mentes non entre agua dentro do coche, o coche compórtase como unha especie de barco, non? O sea, vai flotando. Pero tú cando estás dentro, por onde che vai entrar a primeira agua? Por abaixo, polo fondo? Sí, bueno, o coche ten moitos sitios por onde entrar agua, pro motor, por exemplo. Dixenche despois o meu coche, xa aqueles, Metiste na agua unha vez? Sí, eu teño un aquapark dentro do coche. Entra chao, era o coche. Ya, ahora mismo sí. Para a vindeira semana veremos cal é o problema.